Había unha vila onde reinaba a tranquilidade, onde pasear ao carón do seu río enchía a alma de felicidade e o corazón de ledicia. Dous duendes obraron o milagre de converter os carballos, os castiñeiros e as acacias nunha fauna rechamante que pousaron naquel prado cheo de encanto o que chamaron a Fraga Máxica. Eu son Agapito Troleiro e veño sendo, por vía paterna, descendente de Fernán Pérez de Andrade, fundador do margao desta vila de San Sadurniño. Calaras. Vaiche medrar o nariz e non vas poder entrar pola porta da casa. Por certo, son Aniceto da Coruxa. E mesmo onde estou, semello a estatua dun marqués. Calade, ou pápovos aos dous dun chante. Aquilino! Non te movas, que vou caer. Tranquilo, Manolito, que Aquilino Raposo te arma de ti. E se non, aquí estou eu para te coller polo ar, que son breixo de pejón. Presumes dabondo, breixo. Non vai a ter que trabarche na cola. Se ficarades tranquiliños coma min e deixárades de tanto presumir. Eu si que fico tranquilo no meu posto, non coma ti, Cosme do Curro, que semellas estar agochado para que non te vexan. Pois estade tranquilos os dous, Eleuterio do Xestal e o Cosme. Non me deixades concentrar e vou caer da árbore. Si, home, si baicho pelo nome de Miro Trepas. Oes ti, miñoca do freixo, coidadiño con falar mal de Miro, que tes corno de contado. Mírate, este bambán furado como defende ao seu curmán. Andade sempre xuntos <laughs> que semellades a Santa Compaña. Non parades de rifar, non sei que vos pasa hoxe, xa non sei o que pensar, no inferno podémovos aloxe. Venerando da casa vella, falas pouco, pero macanudo. O amigo eres Tiburcio do casal que boa terra, desta maneira anuncio que a túa amizade amor encerra. Venerando, que ben falas. Para min eres poeta. As verbas hai que utilizalas, que soen como trompeta. Estades a vos poñer moi rufos. Faríavos un esconxuro, pero marcho, que teño que marchar. De eiquí non marcha ninguén. Aínda hai moito que facer. Ou sexa que tranquiliña, Marica Peituda. E son dunha madeira, e falo e tamén canto, mira, mira na fraga, mira, eu son de madeira. Ai, don Paio do Penedo Grande, este pispireto da Penamoura dende que voltou de Cuba moito gosta do Ribeiro. Díxenlle que non fora ao San Pipote, mais como aprendeu a tumbar caña na Habana, pois. Deixade de rifar e tamén de rimar. E imos cantar, que hai que ensaiar para gañar a cantareliña. Sadurniño, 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 onde está?